Peroño. Que hace 2 años que no retransmitía yo un partido de baloncesto. ¿Sí? Oh, pero- 2 años. Bueno, yo digo cuánto tiempo, pero yo ahora mismo. Señores, un saúdo moi cordial. De seguido poderemos ofrecerlles en diferido o partido correspondente á eliminatoria polo título da Liga Feminina de Baloncesto que disputaron o Sandra Gran Canaria e o Celta Banco Simeón. Xa saben, Televisión de Galicia ofreceulles en directo desde Vigo o primeiro partido desta eliminatoria, un partido que se solventou con victoria do cadro Gran Canario. No segundo encontro, o Celta Banco Simeón conseguiu forzar este terceiro e definitivo partido diante do equipo que adestra ese home que ven aí, Domingo Díaz, un auténtico histórico dentro da Liga Feminina de Baloncesto, e haberá que ver como as mulleres que adestra Miguel Méndez son quen de reaccionar diante da presión impresionante que se pode vivir no pabellón insular de As Palmas, que, como poden ver, rexistra unha máis que notable entrada para presenciar este terceiro e definitivo encontro. O Celta Banco Simeón busca revalidar o título que conseguira a pasada temporada logo de derrotar na final o Halcón Viajes de Salamanca. Nesta ocasión, o Sandra Gran Canaria busca o seu primeiro título de Liga, un equipo que xa é campeón por dúas veces consecutivas nas dúas últimas edicións da Copa da Raíña, e ten tamén unha Copa Ronchetti conseguida na pasada temporada. Neste ano foi eliminado o equipo de Mingo Díaz, non foi quen de revalidar o título europeo e quere conseguir o título de Liga, o seu primeiro título de Liga despois de moitos, moitos, moitos anos na máxima categoría do baloncesto español. Pola súa parte, o Celta Banco Simeón tratará, como lles decíamos antes, de revalidar o título que conseguira na pasada temporada. Escoitamos a Domingo Díaz as últimas instruccións antes do inicio do partido. Sale el balón de las manos, correr a la siguiente posición. No se pueden quedar mirando a ver a dónde va el balón, hay que reaccionar. ¿Está claro? En ataque, paciencia, paciencia. Cada vez que metamos un balón a rale, se tienen que mover todas, todas, moverse. Bueno, aí escoitaban as indicacións de Domingo Díaz. Paciencia, moita paciencia, o que lle pide as súas xogadoras en ataque, unhas xogadoras que pecaron de exceso de nervosismo no segundo partido, disputado apenas 24 horas antes de que se xogase este. Sen lugar a dúbidas, a presión de saberse favorito puido co equipo Gran Canario. Haberá que ver que dá de sí este terceiro e definitivo encontro. Lembren, o equipo que consiga hoxe a victoria conseguirá o ansiado título de Liga. Haberá que estar atentos aos quintetos iniciais, decir, eso sí, que a norteamericana Hicks xa non disputou o segundo partido da eliminatoria co Sandra Gran Canaria, xa non xogara en Vigo, estaba castigado, entrecomillado, polo seu adestrador, pero a norteamericana emprendeu viaxe sin avisar a ninguén para os Estados Unidos, onde se vai incorporar ao seu equipo da NBA. Xa vemos o quinteto en pista do Celta Banco Simeón: Laura Grande, Paloma Sánchez, Mar Chantal, Dobrovikova. Haberá que ver quen é a quinta muller, si é Betty Cebrián ou, pola contra, Polona Dornic. Seguramente será Betty Cebrián a quinta muller que poña en pista Miguel Méndez. Efectivamente, creemos ver, aí está Betty Cebrián. Por parte do Sandra Gran Canaria, Flery, está tamén a número 12, Sarenach, atención a esta xogadora, está evidentemente Rosy Sánchez, está Lourdes Peláez, unha muller que está tendo unha gran importancia nestes playoff, e tamén está Moriana. Marchantal, primeiro lanzamento do partido de tres, non entra, rebote Laura Grande, vamos a ver que se pelexa por ese balón moi duro. Todo semella indicar que Sandra Gran Canaria saiu en zona nestes primeiros compases, lanzamento de tres de Peláez, non entra, Dobrovikova no rebote. Paloma Sánchez con calma a campo de ataque. O conxunto galego moito máis veterano, unha media de idade máis souta que a do equipo Gran Canario. Haberá que ver tamén como responden físicamente logo do partido disputado hai apenas 24 horas. Hai falta. Pensamos que clara sobre Betty Cebrián de Rosy Sánchez. Efectivamente. Aí teñen a escolta internacional do Sandra Gran Canaria, sen lugar a dúbidas unha das armas ofensivas máis importantes de Domingo Díaz, aínda que o protagonismo ofensivo está o tomando nestes play-off finais a súa compañeira Lourdes Peláez. Atención a esa xogadora que posee un espléndido lanzamento. Aí a teñen co número 14. Esa é Moriana, emparellada con Laura Grande. Busca Rosy Sánchez na súa marca Paloma Sánchez, meteu Paloma Sánchez perfectamente a mao, contraataque, Laura Grande vaise só en contraataque, canastra! Os dos primeiros puntos de Laura Grande, o parcial 0-3, favorable o Celta Banco Simeón. Moriana buscando a Rosy Sánchez, novamente Moriana. Peláez quería meter un balón interior para Sarenach. Moriana de tres. Non entra o lanzamento, rebote do Borricova. Con calma agora, Paloma Sánchez deulle o balón a Laura Grande. Indica xogada número 3. Aí está Paloma. Ven a defensa en zona de Sandra Gran Canaria. Buscando os traps, Laura Grande, balón fora. Está movendo moi ben ese tiro de tres, non entrou, era de Marchantal. Dobrovikova no rebote, aí debeu de haber de todos os árbitros, non pitan nada. Rosy Sánchez a campo de ataque. Ahora sí, no outro lado sí pitan a falta persoal de Betty Cebrián. A pívot internacional que xa saben foi invitada novamente ao campus de verano das New York Liberty, interesadas en que volvese a súa disciplina logo dun ano no equipo da Liga Profesional Norteamericana. A pívot catalana decidiu desestimar esa oferta. O seu lugar vai no ocupar outra española, pero aí vemos Rosy Sánchez consigue a primeira canastra do partido para o seu equipo, marcador 2-3. Esa que ven aí pois é a muller de Domingo Díaz, unha que foi durante moitísimos anos, unha muller que foi durante moitísimos anos a base titular deste equipo do Sandra Gran Canaria. Mantén o dispositivo zonal o equipo Gran Canario, errou no lanzamento Laura Grande, pedía falta a Lourdes Peláez que se vai no contraataque, o botapón perfecto Marchantal para Laura Grande. Cruzando a campo de ataque. Chantal. Grande. Pide balón en poste medio Betty Cebrián. Este vai para Dobrovikova. Marchantal de tres, tripla! Tripla de Marchantal, o marcador baixa 2-6. Aí ven a repetición do lanzamento de Marchantal. Vigo mantén un dispositivo defensivo de asignación, está defendendo en individual. Máis preocupado se cabe de parar o perímetro de Sandra Gran Canaria porque a baixa de Hicks merma moito o xogo interior reducido apenas a esa muller que reboteou aí por tres ocasións consecutivas, Sarenach. Houbo falta de Dobrovikova. Pero en teoría non debería de ter problemas no xogo interior Vigo. Hai que ter en conta que está no banco Polona Dorni, que a galega Iria Villar, sen lugar a dúbidas, catro postes de grandísima calidade para enfrontarse a Sarenach e a francesa Fleury. Unha xogadora que, si ben no primeiro partido en Vigo tivo un protagonismo importante, este diluíuse no segundo partido e haberá que agardar que hoxe aconteza o mismo, porque tampouco é unha xogadora como para asumir excesivo protagonismo en ataque. Aí vemos la capitana, Mar Chantal para Laura Grande, Chantal, Paloma, amaga de tres, Chantal, Dobrovikova, lanzamento desta, convertido. En ningún momento perdeu a iniciativa no partido Vigo, desde o 0-1 inicial, agora domina 4-8. Moriana para Peláez. Lanzamento convertido. Aí viron a Fleury, que convertiu o 6-8. Nese lanzamento cómodo realizado pola francesa. Houbo falta. A segunda de Rosy Sánchez. A presión por os árbitros. Lembren que un dos colexiados é Muelas, que fora árbitro auxiliar no primeiro partido en Vigo e que tivera unha actuación un tanto protestada polo conxunto galego. Dobrovikova buscando o pase perfecto para Laura Grande, que ben o solventou a playmaker madrileña do Celta Banco Simeón. Marcador en 6-10. Moriana, Fleury, Peláez, penetración, saca balón atrás para Moriana, Rosy Sánchez. Rosy Sánchez aproveita o bloqueo, vais ata a liña de fondo. Resolveu perfectamente a intimidación de Dobrovikova para conseguir o punto número 8 para o seu equipo. Bueno, mentre estábamos vendo a repetición, houve unha falta de Sarenach. Esa acción que ven repetida aí, intentaba unha defensa de anticipación nun pase picado. Pensamos que para Betty Cebrián. Paloma Sánchez reanudou o xogo. Laura Grande mantén a defensa zonal 2-3. O Sandra, Paloma Sánchez, Mar Chantal, Dobrovikova. E aí din os colexiados que non pasou nada de nada. Moriana buscando a Peláez, Sarenach sacando balón para Fleury. Sarenach amaga lanzamento, lanza finalmente, rebote Dobrovikova, está inconmensurable, intratable. A que xa fora hai 7 temporadas xogadora viguesa daquela chamada Burianova, hoxe Dobrovikova está dominando perfectamente o xogo interior. Betty Cebrián, Mar Chantal, Cebrián, que bonita a acción entre as dúas xogadoras do Celta Banco Simeón, non fructificou finalmente. Moriana e Peláez, que controla ese balón, contraataque de 4 xogadoras do Sandra por 3 defensoras, solventado con canastra de Sarenach, empata a 10. O partido igualase, equilíbrase o marcador desde o comezo do mesmo. Agora houbo canastra mentres veamos aí esa repetición. Ponse Vigo novamente por diante no marcador. E novamente volve a empatar Sarenach. Marcador igualado. Paloma Sánchez, Mar Chantal, Dobrovikova, Cebrián, Sánchez, Cebrián, Laura Grande. Que ben se foi Laura Grande da súa defensora e conseguiu sacar a falta persoal. Neste caso de Fleury. Anotou o primeiro tiro, errou o segundo, pero ela mesma vai ao seu rebote ofensivo do Bobikova en poste baixo con dificultades, saca balón para Paloma Sánchez, amaga de tres, Laura Grande, Dobrovikova, perde balón, quería recuperar Betty Cebrián, que non falla Dobrovikova, saca para Paloma Sánchez, Laura Grande. Habería que ver si lle deron novamente 30 segundos de posesión, todo semella que sí, porque están facendo un ataque estático moi tranquilo. Betty Cebrián saca balón fora, Paloma de tres, tripla! Tripla de Paloma Sánchez, que pon o marcador en 12-16, son 4 de diferencia favorable. O equipo de Miguel Méndez, que está dominando con certa comodidade o marcador neste primeiro tempo. Agora a canastra de Rosy Sánchez, 14-16. De todos xeitos as diferencias son moi estreitas, perde balón o Celta Banco Simeón, Rosy Sánchez a campo de ataque. Balón interior para Sarenach, que gran pase. Conseguiu forzar a falta de Betty Cebrián. Na liña de tiros libres Sarenach. Primero dentro. Segundo tiro tamén convertido. Empate 16. Sigue en zona Sandra Gran Canaria, movendo sen maiores problemas esa zona o Celta Banco Simeón ata o momento. Está Laura Grande, Dobrovikova, Paloma Sánchez, eso vale 3, non vai a entrar. Falta de Dobrovikova. Estamos a piques de cruzar o ecuador da primeira metade. Aí ven o marcador, 9 minutos e medio disputados e non hai empate. 16-17, a canastra que non puidéramos ver antes do Celta Banco Simeón non fora de 2 puntos, fora unha triple. Así pois o Celta mantén a iniciativa que aínda conserva logo dese rebote defensivo de Marchantal. 9 minutos e medio, insistimos, desta primeira metade. Sandra 16, Celta Banco Simeón 17, recupera balón o equipo Gran Canario. E de momento sen movimentos nos banquiños, mantéñense os mesmos plantexamentos tácticos, o Celta Banco Simeón defendendo en individual co mesmo quinteto que iniciara o partido, e tamén Mingo Díaz mantén as 5 mulleres en pista e mantén a defensa zonal. E aí está Rosy Sánchez colocando por diante o seu equipo, 18-17. A ver como responde o Celta Banco Simeón a esta circunstancia. Ata o momento en moi contadas ocasións se viu por detrás no electrónico. Paloma Sánchez, Laura Grande, Cebrián, lanzamento de Cebrián, non entra, non hai ninguén ao rebote, Peláez é que non controla. Moriana. Sarenach, lanzamento de Sarenach, non entra, balón para Laura Grande. Pouco espeso agora Sandra Gran Canaria na elección que fixo ofensivamente. Laura Grande de 3, non entrou, balón Sarenach. Están os dous equipos agora mesmo dubitativos despois dunha fase de bastante acerto entre os dous equipos. Unha media de anotación bastante alta que levan. Aí ben faltan 9:43 pro descanso. 18 Sandra, 17 Celta Banco Simeón. Fleury dentro. Bueno, consigue Sandra a súa máxima diferencia no marcador, 20-17. Haberá que ver a resposta do cadro vigués. Laura Grande, Cebrián, Sánchez. Liña de fondo, remonta perfectamente pola liña de fondo. Laura Grande, Dobrovikova, canastra de Dobrovikova, 20-19. Importante esta canastra da xogadora do Celta Banco Simeón porque Responde como debe a ese envite do Sandra, que conseguiu coller iniciativa no electrónico. Peláez de tres, tripla. 23-19. Laura Grande, Betty Cebrián, Mar Chantal, Paloma Sánchez, Dobrovikova. Perfecta Dobrovikova, 23-21. Está asumindo protagonismo ofensivo esta muller dunha grandísima calidade, sen lugar a dúbidas, un reforzo importantísimo para o Celta Banco Simeón, conseguido mediada a temporada. As protestas que xa empezan de Domingo Díaz. Haberá que andar atentos tamén o espectáculo que nos depare o adestrador gran canario, porque cando as cousas llevan mal pintadas é un auténtico especialista en romper os partidos desde o banco, exercendo unha inusitada presión sobre os colexiados. Lembre marcador 23-21. Seguimos sin movimentos. No, está Polona Dornic, aí está. Polona Dornic, que quen ten o balón buscando a Laura Grande. Entrou en sustitución de Dobrovikova, que era quen estaba asumindo o maior protagonismo ofensivo ata o momento. Tapón impresionante de Betty Cebrián. Será balón de fondo pro Sandra. Peláez. Lanzamento de Peláez, non entra. Rebote Dornic. Laura Grande. Lembre marcador 23-21. Está en disposición o seu Celta Banco Simeón de empatar o partido. Lembren que estes dous equipos estánse xogando neste partido o título de campeón de Liga. Quen gañe este encontro será o campeón de Liga. Revalidaría título. O Celta Banco Simeón conseguiría o seu primeiro campeonato Sandra Gran Canaria. Falta persoal de Moriana. Non pode con Laura Grande. Vaise Paloma Sánchez ao banco, entra na súa sustitución Pilar Valero. Haberá que estar atento aos lanzamentos de longa distancia das triplas de Ascolta Maña do Celta Banco Simeón. De momento que non intenta é Mar Chantal de tres, non entra, rebote Cebrián, no, Rosy Sánchez. Bueno, os colexiados din que a última en tocar foi a xogadora do Celta. Balón de banda pro Sandra, que segue mandando no marcador de 2 puntos, 23-21. Moriana. Peláez. Rosy Sánchez. Fleury. Sánchez. Amaga lanzamento, pasos. Protesta o público, pero non hai por que protestar, son pasos claros, aí o ven como antes de iniciar o movimento no Cresí recibe unha falta persoal, move os dous pés e comete pasos. Houbo tempo morto, marcador 23-21, escoitamos a Domingo Díaz. Y te quedas sola para tirar. Ahora juega el 1 contra 1 ella, va Dorni, cambia de ritmo, busca el ángulo. Párate, párate, finta, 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 finta. Y si no ves nada, le pegas un balonazo. Vamos a ver una cosa. Acercarse, acercarse. Atienda, atienda, atienda. A Laura no se le sale, la deja, la deja. Y cuando va a lanzar es cuando vas corriendo como lo hiciste tú. Hay que llegar al tiro de Mar y al tiro de Paloma, de Pilar. Está claro, al 4 no le salimos. Y a Elizabeth, cuando recibe Elizabeth el tiro libre, dejarla. Defender el pase. A Elizabeth cuando está fuera, dejarla. Bueno, coñecemento perfecto por parte de Domingo Díaz, non podía ser de outro xeito das xogadoras viguesas. As mismas instruccións que deran Vigo a Laura Grande, hai que concederlle o tiro, hai que tapar as penetracións. Hai que ter unha especial vixilancia para Pilar Valero e Mar Xantal nos seus lanzamentos exteriores. Concederlle o tiro a Betty Cebrián, non así a Polona Dornik, que é unha boa lanzadora de longa distancia, pero todo isto é a teoría. Haberá que ver na práctica como se desenvolve o partido. Pilar Valero buscando a Betty Cebrián en poste baixo. Pilar Cebrián xogando 2 para 2, que se solventa con ese tiro de tres de Pilar Valero. Balón de fondo para Sandra Gran Canaria. Mantense o equilibrio no marcador, eso sí, cunha lixeira vantaxe o equipo do Sandra, 23-21, leva moito tempo sen moverse o marcador. Aí temos a Moriana. Peláez. Moriana. Rosy Sánchez facendo o que lle dixo o seu adestrador. Amagar, amagar, amagar. E se non queda máis remedio, un pelotazo, que foi o que se xogou e evidentemente non entrou. Dornik, Laura Grande, ninguén lle sale, xa ven, danlle toda a distancia do mundo, Polona Dornik, Chantal, Pilar Valero, Chantal de tres, non entra. Rebote Sarenach. Moriana buscando a Peláez. Reverso de Peláez, non entrou, rebote para ninguén, o balón tocou en última instancia en Sarenach. Sacará de fondo o Celta Banco Simeón. Estamos entrando na recta final da primeira metade, lembren, terceiro definitivo partido. Decidirá o campeón de Liga do baloncesto feminino español. Todas as opcións para revalidar o título pro Celta Banco Simeón, que nestes momentos está 2 puntos por debaixo no marcador. Entrou Dobrovikova substituindo a Elizabeth Cebrián. Non anota Dobrovikova. Bueno, despois dun inicio espectacular de partido por parte dos dous equipos, están agora mesmo nunha fase horrorosa canto a acerto anotador. Haberá que ver quen é o primeiro que é quen de quitarlle a tapa o aro contrario. De momento, Flery Auga. Campo de ataque xa, Laura Grande, lanzamento desta dentro, por fin. 23-23. Aí teñen a Miguel Méndez, o técnico vigués, entrou mediada a temporada, fíxose cargo das rendas do Celta Banco Simeón logo da destitución de Ana Junger. Sen lugar a dúbidas, o revulsivo funcionou, o equipo deu outra imaxe totalmente diferente. Hai falta de Paloma Sánchez. A melloría no xogo coincidiu tamén, eso sí, co final da participación do Celta Banco Simeón na Liga Europea. O poder centrarse máis na competición española, evidentemente, o seu xogo subiu enteiros. Aí temos a Sarenach. Lourdes Peláez. Defendida por Pilar Valero, vaise ben do bloqueo Pilar Valero. A piques de recuperar o Celta Banco Simeón, non debe facer faltas. Estábase esgotando a posesión cando meteu a man aí Dobrovikova. O enfado de Miguel Méndez é evidente, porque estaba nunha situación moi comprometida. As xogadoras do Sandra teñen novamente 30 segundos de posesión. Moriana amaga lanzamento, busca Peláez. Falta de Paloma Sánchez, que se encara co árbitro. Aí ven. Ahora xúntase Mar Xantal, que debeu entrar en pista substituindo a Dobrovikova. Así pois, recopilando, Mar Xantal agora ocupará a posición de 4, quinteto en pista do Celta Banco Simeón debe de ser Laura Grande, Pilar Valero, Paloma Sánchez, Mar Xantal e Polona Dornik, efectivamente. Non ten ningún tipo de problemas a capitana Xantal para xogar na posición de 4 e moito menos para defender unha muller como Flery. Que non é tampouco dunha gran envergadura nin dun gran peso, pero aínda que fora no caso contrario, Chantal é capaz perfectamente de xogar en calqueira das dúas posicións, tanto de 3 como de 4, unha polivalencia que fai dela unha xogadora imprescindible no esquema vigués. Laura Grande de 3, non entra. Balón de banda pro Sandra Gran Canaria. Domingo Díaz aínda non moveu ni un só peón do seu banco, mantén as 5 mulleres que comezaron o partido en pista. Lembren que hai apenas 24 horas xogouse outro partido, haberá que ver o rendemento físico, o aguante físico destas mulleres que levan unha temporada moi cargada, posto que chegaron ata o final na Copa Ronchetti, chegaron ata o final na Copa da Raíña e chegan ata o final da Liga Española. Vaise Pilar Valero ao banco. Semella que ten un golpe nun ollo, seguramente a ser atendida dun corte nunha cella. Entrou Betty Cebrián, así pois Chantal volve ao perímetro. Sarenach, Fleury, Moriana, Sarenach, Moriana, Sarenach en poste medio, meteu ben a man. Agora Paloma Sánchez, hai falta de Fleury. Mantense igualdade no marcador, Sandra 23, Celta Banco Simeón 23, en disposición o equipo galego de volver recuperar a iniciativa no xogo que dispuxo no primeiro cuarto de encontro nos 10 primeiros minutos. Mantense pechado nesa zona, o Sandra Gran Canaria non quere abortar o dominio interior do conxunto vigués, pero agora Mar Chantal con esa tripla rompeu, destrozou literalmente a zona do Sandra, 23-26. Haberá que ver como responde Domingo Díaz e segue mantendo en zona as súas mulleres. Rosy Sánchez de 3, tripla. 26-26. Bueno, este partido mantense nun equilibrio impresionante. Cando un equipo se mete en fase anotadora, responde outro equipo. Cando un equipo se mete en fase de erros, tamén outro equipo se mete en fase de erros. Este partido, de seguir así, a se solventar no último minuto dos 40, no caso de que non haxa prórroga, claro está. Vaya tapón de Laura Grande a Moriana. Impresionante. As pernas desta muller son realmente impresionantes, dunha potencia explosiva increíble. Aí ven vostedes como aguanta no aire, porque saltou antes que a base contraria ata poder meter a man e facer que Moriana se comese literalmente ese balón. Rosy Sánchez, lanzamento dentro, 28-26. Último minuto da primeira metade. Unha Laura Grande que arrastrou moitísimos problemas ao longo da temporada, que hai que dicir que a estas alturas xa foi operada, está convaleciente para recuperarse totalmente deses problemas que a tiveron martirizada ao longo de esta temporada 99-2000. Falta de Sarenach. Nesa acción precisamente sobre Laura Grande. Hai tempo morto. Lembren, último minuto, 28 Sandra Gran Canaria, 26 Celta Banco Simeón. Faltan apenas segundos para que remate a primeira parte. Escoitamos a Domingo Díaz. No me entiendes. La base entra. No les ha... Me ha entendido. A ver, atienda. Atienda, ey. 38 segundos. Ojo, ojo el rebote. Ojo el rebote. Está claro. ¿Eh? Un ataque con paciencia. Con paciencia. Paciencia en el ataque. Si metes el balón, lárgate para el otro lado. Lárgate para que venga un alero. 38 segundos. No vayas a hacer falta. ¿Está claro? Rebote, el rebote. Bueno, Domingo Díaz sigue insistindo con vehemencia no mismo. Hai que deixar o 4, hai que deixar a Laura Grande. Hai que dicir unha cousa, Laura Grande non adoita tirar nos partidos de 3 puntos, pero ten un excelente tiro de 3 puntos. Vamos a ver que é o que acontece. De momento, Grande erra o primeiro lanzamento, 28-26. Podían escoitar de fondo tamén as instruccións de Begoña Santana, esa muller que está no banco con Domingo Díaz. A súa axudante, por decirlo así, foi xogadora deste equipo durante moitísimos anos. Errou os dous tiros Laura Grande, 28-26. Quedan eses segundos que ven aí para a conclusión da primeira metade. Moriana. Sánchez. Emparellada con Pilar Valero. 12 segundos, amaga Rosy Sánchez, dentro 9 segundos, 30-26. Quedan 9 segundos que tentará aproveitar o Celta Banco Simeón para conseguir algo positivo de aquí ata a conclusión da primeira metade. De momento hai tempo solicitado por Miguel Méndez, dará instruccións para estes últimos segundos. Si hacen zona, lo que hablamos, una división para un tiro en el último segundo. Si no hacen zona, que no lo creo, como siempre para subir el balón saca Laura, Pilar, Mar, bloqueos, sube el balón Laura, ¿vale? A partir de que suba el balón Laura, rápido el balón a un lado, bloqueo directo. Ella se cede a un lado botando, bloqueo directo. Sales del bloqueo y tercer hombre aquí, ¿eh? ¿Vale? Mar va a venir aquí al tiro. Normalmente, salvo que se coma el bloqueo, no es para ti el tiro, sería para el tercer jugador. Eso es, ¿vale? No falta el bloqueo. La que toque, no falta el bloqueo. Si viene Bueno, xa escoitaron as instruccións claras e precisas de Miguel Méndez. É de supoñer que a falta de 9 segundos con moi bo criterio non se peche na zona Domingo Díaz, sería un suicidio. Si isto é así, Laura Grande sube o balón, fai de conductora neste caso, aproveita un bloqueo, aí está, non hai zona, Laura sube o balón, buscará agora un bloqueo aí de Betty, neste caso de Polona, para ese lanzamento de tres, tripla! Polo libro, se podería decir. O plantexamento de Miguel Méndez foi perfecto, as respostas das xogadoras perfectas e, como puderon ver, a cousa polo libro. Subiu o balón Laura Grande, aproveitou un bloqueo, apoiouse no aleiro, neste caso Pilar Valero, que doblou o balón perfectamente para Mar Chantal, que anotou a tripla que serve para que o Celta Banco Simeón se vaya ao descanso perdendo dun punto. Sandra Gran Canaria 30, Celta Banco Simeón 29. Enseguida volvemos e lles contamos o que acontece na segunda metade deste interesantísimo partido no que o equipo canario e o galego se están xogando o título de Liga. Gran Canaria. Y si me permiten el símil luchístico, empate a 11 y lucha, lucha. Bueno, pois a piques de comezar a segunda metade do partido que disputan o Sandra Gran Canaria e o Celta Banco Simeón, en xogo o título de Liga da temporada 99-2000, lembren. No descanso, vantaxe mínima por equipo que adestra ese home, Domingo Díaz, 30-29, escoitamos o técnico gran canario. Importantísimo que cada vez que metamos un balón a ras, que se mueva. Cuando haces un bloqueo, ábrete allá a buscar un tiro, ábrete fuera, porque ¿dónde va a ir a taponar a Rossi y a Lourdes? O la Dobrovikova, ábrete, lárgate para abajo, para la esquina, a buscar tu tiro. Vale. Seguimos en defensa 2. En defensa 2. Los brazos bien levantados, hay que llegar a todo. Concentrada. Bueno, as instruccións de Domingo Díaz insisten no mismo, vai manter a defensa zonal 2-3, quere paciencia en ataque, que xa solicitaba na primeira metade, non malos tiros, isto significa mover, mover, mover con calma. Insiste ya Fleury que se abra, entre outras cousas, a xogadora francesa ten un bo tiro medio a longa distancia, quere sacar fora da zona aos postes do Celta Banco Simeón. De momento, na primeira metade, o equipo vigués respondeu perfectamente a ese plantexamento táctico de Domingo Díaz. Está un punto por debaixo no electrónico, evidentemente isto non é nada. O importante é que o Celta Banco Simeón foi o dominador desta primeira metade. Vamos a ver que acontece nestes segundos 20 minutos. Quintetos en pista, vemos a Dornic, vemos a Laura Grande. Vamos a ver primeiro o quinteto vigués, formado por Chantal, Betty Cebrián, Dornic, Pilar Valero e Laura Grande. Por parte do Sandra Gran Canaria, haberá que ver o seu quinteto en pista: Peláez, está Sarenach, Fleury, está tamén Moriana e Rosy Sánchez. Así pois, as cinco mulleres que levan disputadas ata o momento todos os minutos deste partido. Rosy Sánchez, que consigue os dous primeiros puntos da segunda metade, 32-29. Insistir se cabe unha vez máis no rendemento físico que den estas mulleres no caso de que Domingo Díaz non lles dé descanso. Lanzamento non entrou de Polona Dornic, rebote Pilar Valero. Elizabeth Cebrián con dificultades, perde balón, recupera Sarenach. Vaise Moriana ao contraataque. Sánchez. Moriana. Peláez, Rosy Sánchez, Fleury, lanzamento de Fleury desde donde lle mandou o seu técnico, non entrou, rebote Sánchez. Aí está Moriana con calma, buscando ralentizar as accións do seu equipo. Houbo falta de Sarenach no bloqueo. Bueno, parece ser que de Peláez. O caso é que o balón é pro conxunto galego, marcador en 32-29. Laura Grande penetrando perfectamente, canastra de Laura Grande, 32-31. Novamente volve a diferencia a tan só un punto. Aí está Miguel Méndez en disposición de conseguir o seu primeiro título de campeón de Liga co Celta Banco Simeón. O Gallá seña así, Fleury buscando a Peláez de tres, tripla. 35-31, a diferencia en 4 puntos. Isto fai que medren as expectativas os afeccionados gran canarios, que enchen en bo número este pabellón insular. Laura Grande, Cebrián, Grande, de tres. Tripla de Laura Grande. Bueno, a Laura Grande danlle metros. Laura Grande, insistimos, non é mala tiradora de 3 puntos, aínda que non adoite lanzar desde esa distancia. Lanzamento de Peláez, non entrou, no rebote Betty Cebrián. Laura Grande cruzando a campo de ataque. Hai falta persoal, a muller que está no chan, que non é outra que Rosy Sánchez, sobre Grande, que está marcando perfectamente os tempos de xogo que llevan ben o seu equipo. Dornic. Grande. Dornic. Valero de tres. Non entra, rebote Cebrián, canastra de Cebrián. O Celta ponse por diante novamente no marcador, 35-36. Isto non acontecía desde o 23-26 da primeira metade, a bastantes minutos do descanso. Unha tripla do Sandra empatou o electrónico a 26 puntos e desde ese momento sempre a iniciativa foi pro equipo Gran Canario. Agora 35-36 por diante o Celta, lanzamento de Moriana, non entra. Rebote Laura Grande. Baixa carreira, base madrileña do Celta Banco Simeó, saca balón fora para Mar Chantal de 3, non entra, rebote Cebrián. E novamente iniciando estático o Celta Banco Simeón, hai unha muller mancada no chan, trátase da base Moriana. Aí ven dialogando con Peláez, con Lourdes Peláez. E o primeiro troco no Sandra Gran Canaria. Entra en cancha Estela Ferrer, a veteranísima base canaria, non das Palmas. Esta xogadora é da canteira do Tenerife, estivo no Tenerife moitísimos anos, foi internacional. Despois foise a Zaragoza, xogou en Zaragoza, volveu ás Canarias. Unha auténtica trotamundos do baloncesto feminino que este ano veu substituir a Lidia Mirchandani no Sandra Gran Canaria. Volvemos ao partido, 35-36, favorable ao Celta Banco Simeón, lanzamento de 3 de Pilar Valero, non entra. Rebote controlado por Estela Ferrer precisamente, que se vai ao ataque. Ferrer mandando a Sarenach, recibe Ferrer en poste medio, baixa liña de fondo. Novamente para fora, buscando a Fleury. Ferrer. Sánchez. Vaya tripla de Sánchez, debíase de estar esgotando a posesión. E vaya erro de Betty Cebrián, que lle dá novamente o balón ao Sandra Gran Canaria. Ferrer. Sánchez. Salenach. Ferrer. Quere balón Fleury. Sen embargo vai para Peláez. Hai falta de Mar Chantal. Sacou de banda xa Rosy Sánchez, mentres ven aí a repetición da falta persoal de Mar Chantal sobre Lourdes Peláez. O balón invertido do Sandra para Rosy Sánchez, que saca a falta de Pilar Valero. Recoñece a falta, non sin certa ironía, a escolta maña. O balón xa en movimento, Ferrer cortando Sánchez. O balón, sen embargo, vai para Peláez. 3 segundos na zona. 3 segundos na zona de Sarenach. As protestas de Mingo Díaz, aí lles decíamos, a súa muller ao lado, Begoña Santana. As protestas de Domingo Díaz, decíamos na primeira metade que cando as cousas lle viñeran un pouco mal dadas, comezaría a presión aos árbitros e as cousas se empezan a vir un pouco mal dadas. 35-36, hai tempo morto de Domingo Díaz. Escoitamos a Miguel Méndez. Tenemos dentro, en Poli o en Betty, las jugadoras exteriores moveos para que el pase fuera no tenga que ser bombeado. Tenemos el balón en Poli, el defensor está ahí. Si Pilar se queda ahí, este pase es bombeado y no es bueno. Moveos para que el pase sea recto y podamos tirar, ¿de acuerdo? Esperar hasta el final de posesión para los tiros largos. Esperar, salvo error defensivo, esperad. Aquí está la Serena, entrala, que está la Serena contigo. Que no vemos que está aquí abajo. Yo me quedo con la tarjeta. Hablaos que ayuda. Bueno, as indicacións de Miguel Méndez, vai a buscar primeiro bos pases interiores, pases rectos, non bombeados, e deixar para a última instancia os tiros longos do perímetro, evidentemente, como el dicía, salvo errores defensivos, que a xogadora se quede totalmente sola, que evidentemente aí pouco hai que pensar eso, sempre que saíra novamente en zona, un dispositivo o que non renuncia a Mingo Díaz e que mantén desde o inicio do partido. Aí está, aí falta, houbo falta sobre Polona Dornik, de Rosy Sánchez semellaba. Efectivamente, aí está a falta de Rosy Sánchez. Pedía máis mobilidade ás súas mulleres interiores Miguel Méndez para favorecer os pases. Aí está Polona Dornic subindo poste alto, repartindo Pilar Valero. Balón para Betty Cebrián, maniobra de aproximación de Cebrián, meteron unha man a piques de perder balón, salto entre dúas. Saltarán Fleury e Betty Cebrián con evidentemente máis altura na xogadora catalana do Celta Banco Simeón. Evidentemente levouse ese balón Betty Cebrián, Laura Grande, Marchantal, Valero, Dornic, Grande, liña de fondo, saca fora para Estela Ferrer, a ver o contraataque, Rosy Sánchez meteu a man perfectamente. Marchantal, balón de fondo pro Sandra Gran Canaria, mantense o 35-36 que xa hai varios minutos subir ao marcador. Sánchez. No, pase comprometido que meteu a Sarenach e que rematou donde era lóxico que rematara, nas mans do conxunto vigués. Laura Grande, Valero, Grande, Dornic, Valero, Chantal, Valero, Cebrián, Grande, amaga de tres, un paso para adiante, Chantal de tres, tripla de Mar Chantal, 35-39, 4 puntos de diferencia para o conxunto vigués. Gran partido da capitana do Celta Banco Simeón, Mar Chantal. E vamos a ver a resposta do equipo do Sandra Gran Canaria. Pois aí está, Ferrer de tres, non entra, rebote Sarenach. Sánchez, Peláez, de tres, non entra, rebote Fleury. Aí está novamente Peláez. Cortaba por abaixo Rosy Sánchez. Vamos a ver que é o que pitaron os colexiados. As protestas de Domingo Díaz e de Begoña Santana. No, quen cortaba era Peláez. E deberon pitarlle unha falta. Vamos a ver, Peláez aí está co balón, vamos a ver. Pasos. O que pitaron foi nin máis nin menos que pasos, e claros ademais, de Lourdes Peláez. Laura Grande. Chantal buscando balón interior para Betty Cebrián. Grande. Lanzamento de Grande, non entra, rebote Fleury. 35-39, son 4 de diferencia favorables ao Celta Banco Simeón. Aí está Lourdes Peláez buscando a Estela Ferrer. Iniciará ataque estático Sandra Gran Canaria. Nin que dicir ten que o Celta Banco Simeón mantén o dispositivo defensivo de asignación, defendendo pois en individual. O Sandra todo o partido nunha zona 2-3. Esgotouse a posesión. Boa defensa do cadro olívico. Esgotouse a posesión do Sandra Gran Canaria. Estela Ferrer non encontrou unha solución ofensiva para o seu equipo. E aí vemos a Pilar Valero buscando a Betty Cebrián con problemas. Saca para Laura Grande, Polona Dornic, Mar Chantal. Non quere tirar de tres, seguindo as instruccións do seu adestrador, que en sí o fai de dous. E Polona Dornic, 35-41. Aí ven o lanzamento desde a liña de tiros libres de Polona Dornic. Unha boa tiradora de longa distancia, tamén, sobre todo, nos lanzamentos laterais. E agora tapón de Betty Cebrián sobre Rosy Sánchez, que pide falta persoal co corpo do poste catalán do Celta Banco Simeón. O tapón semellou, sen lugar a dúbidas, legal. Aí está a repetición. Non houbo falta de ningún tipo. 35-41, son 6 de diferencia máxima, vantaxe de que dispuxo Vigo en todo o partido. Vamos a ver se esta sigue aumentando. Sarenach, falta de Polona Dornic. Xa puxo o balón en movimento Sandra. Lourdes Peláez. Emparellada con Chantal, lanzamento malo de Peláez, rebote de Chantal. Poderoso rebote da ala pívot catalana do Celta Banco Simeón. Está cobrando unhas vantaxes importantes o conxunto vigués, haberá que ver si sigue aumentando esa diferencia. De momento está en disposición de facelo. Perfecto Betty Cebrián para Laura Grande, canastra de Laura Grande, 35-43. Vaise o Celta no marcador, son xa 8 de diferencia. Aí ven a repetición, perfecto pase de Betty Cebrián na penetración de Laura Grande. Dividiu esa zona como si fose manteiga. A base madrileña do Celta Banco Simeón, Lourdes Peláez. Buscando a Fleury, lanzamento desta e falta clarísima de Betty Cebrián. Errou Fleury primeiro tiro. Anotou a xogadora francesa o segundo lanzamento de tiro libre, 36-43. E aí está Laura Grande, Polona Dornik por fora da liña de 3 puntos. Chantal, Valero, Grande, Cebrián. Perfecto movimento de Cebrián, reclama falta, non o consideran así os árbitros, entón novamente en pista Moriana e a teñen, sustituindo, vamos a ver, a Estela Ferrer, sí, mantengo, polo tanto, quinteto tipo de Domingo Díaz, o lanzamento de Sánchez. E haberá que ver se lle válida polos xestos de Domingo Díaz, semella que no. Non deron canastra válida, a falta foi de Mar Chantal. Aí, non pode ser válida se a falta foi de Chantal aí. Aínda deu un paso máis e despois se iniciou a elevación. Así pois, perfecta decisión dos colexiados. Canastra de Fleury, 38-43. Tres puntos consecutivos desa xogadora da francesa Fleury. Colocan a diferencia en 5 puntos, eso sí, sempre favorable o Celta Banco Simeón. Pilar Valero, Laura Grande, Chantal, Cebrián, Grande, lanzamento de Grande, non entra, rebote Sarenach, balón para Moriana. Se Vigo pensaba que o partido iba encarrilado, estálle demostrando Sandra Gran Canaria que vai ter que sudar moito se quere gañar nesta cancha o campeonato. Lembren que ninguén foi quen de gañar dous partidos consecutivos nesta cancha o Sandra Gran Canaria. Houbo pasos de Rosy Sánchez. Hai tempo morto do Sandra Gran Canaria, co marcador de 38 pro conxunto canario, 43 pro equipo galego. Pasos claros. Aquí nesta acción se pode, nesta repetición se pode ver mellor. Aí pasos claros da Internacional Gran Canaria. Escoitamos a Domingo Díaz. De moverte. Si tú eres capaz de moverte, y vas a ser tú la que tira siempre. Ahora penetra Rosy, ábrete para allá, para la esquina, para que te lo dé y tires sola. ¿Me estás entendiendo? Queda muchísimo partido. Por el amor de Dios, tiene que ser defensa y rebote. Cuidado con Paloma, que sale fresca ahora. Bueno, xa anunciou un cambio Domingo Díaz, vai entrar Paloma Sánchez no partido e sigue insistindo a Fleury, que ten que sacar a Betty Cebrián, evidentemente moito máis lenta que ela, lonxe do aro, colocarse a 6 metros e que ten que ser ela quen asuma o protagonismo ofensivo do seu equipo cos seus lanzamentos longos. Haberá que ver se a francesa é quen de facelo, é complicado pedirlle esta responsabilidade a unha muller que apenas disputou de minutos ao longo do campeonato. Lembren que este equipo está sin Hicks, a norteamericana, unha das pezas angulares do proxecto Gran Canario. Segue en zona o Sandra Gran Canaria. Entrou Paloma Sánchez sustituindo a Pilar Valero. Polo demais, as mesmas mulleres en pista. Aí está Betty Cebrián para Paloma Sánchez. Mar Chantal, Dornic, con problemas para remontar ese balón, campo atrás. Se non lle pitan técnico, claro. A ese patadón de Laura Grande, non tería por que ser así. Domingo Díaz está solicitando a técnica. Muelas encárase con él. El balón de banda pro Sandra Gran Canaria. Lanzamento de Peláez. Vaya tripla. Acaba de anotar Lourdes Peláez. 41-43. Laura Grande. Polona Dornic. Laura Grande de 3. Tripla. A tripla de Laura Grande. Está hoxe Laura Grande inconmensurable, pero non só eso. Si o plantexamento defensivo de Domingo Díaz é darlle o tiro de tres a Laura Grande, neste partido xa leva dúas triplas e as que poidan vir. 41-46, Sarenach co balón, vaya follón que hai aí montado. Eso vaise solventar con falta persoal de Polona Dornic, cando menos así o entenderon os colexiados. Na liña de tiros, Sarenach. Anotou os dous tiros, 43-46. Laura Grande. Chantal, Dornic, Chantal, Paloma Sánchez, Chantal, Dornic, Grande, Sánchez, Grande, Chantal de 3, non entra, rebote para ninguén, houbo falta persoal de Fleury. Estamos nun momento importante do partido, case que decisivo, aínda que decisivo evidentemente son todos os momentos do partido, pero está moi equilibrado o marcador e calqueira erro ahora pode ser decisivo. Inteligente agora Paloma Sánchez, consumían esos 5 segundos para sacar, lanzoulle un pelotazo a Fleury, volve a ter outros 5, Laura Grande, falta persoal de Moriana. Bueno, pois os árbitros están mantendo o equipo nun momento de máis presión, era o que máis medo tiña o Celta Banco Simeón, a presión que sempre hai nesta cancha sobre os colexiados, e a verdade é que están mantendo realmente ben o tipo. Está Dobrovikova en pista, entrou sustituindo a Polona Dornic, Laura Grande non entra, está Betty Cebrián quen capturou ese rebote. Chantal, Dobrovikova, Chantal, Grande, liña de fondo, sacando balón para Paloma Sánchez de 3, non entra, rebote para Lourdes Peláez. Non está hoxe moi atinada Paloma Sánchez nese lanzamento, pero é unha excelentísima lanzadora, tiradora, así pois non lle deben dar ni un tiro, porque quen de anotar desde calquera distancia. Rebote poderoso, capturado por Dobrovikova. Erika Dobrovikova. Unha muller que chegou ao Celta Banco Simeón mediada a temporada. Aí está, co Mar Chantal, Dobrovikova, Laura Grande de 3, non entra, rebote Betty Cebrián. Paloma Sánchez. Cebrián, Sánchez, corta Chantal, Laura Grande, recibe aí Chantal, lanzamento de 3, tripla de Mar Chantal, 43-49, volven os 6 de diferencia. A recital que está dando a capitana viguesa neste partido desde a liña de 6-25, realmente impresionante. A contestación aí está. 46-49, a tripla de Rosy Sánchez. Estamos presenciando un auténtico partidazo de baloncesto entre, sen lugar a dúbidas, os dous mellores equipos da Liga nesta temporada. Eso seguro que é incontestable. Celta Banco Simeón e Sandra Gran Canaria foron os máis fortes durante a Liga e son de longo os dous mellores equipos. A tripla que intentou Paloma Sánchez non entrou. Rebote de Rosy Sánchez. Aí está Miguel Méndez animando ás súas mulleres, ás súas xogadoras. 46-49. A diferencia está en 3 puntos. Aí está Moriana buscando a Peláez. Agora non estivo atenta Sarenach. Ese balón afortunadamente foise pola liña de fondo. Balón Celta Banco Simeón. Laura Grande, Dobrovikova, Paloma Sánchez, Chantal, Sánchez, Grande, Dobrovikova en poste medio, lanzamento non entra, rebote Cebrián, saese fora, Grande. Está mancada Betty Cebrián. Bueno, caeulle unha lentilla. Esto sí que é un problema. Bueno, aproveitamos este momento para lembrar marcador, 46-49, son 3 de diferencia favorables ao Celta Banco Simeón, que conseguiu recuperar iniciativa co 35-36, unha iniciativa que tivera en toda a primeira metade, pero co 23-26 que tiña a seu favor unha tripla, equilibrou o marcador a 26-26 e a partir de aí foise por diante no marcador o Sandra Gran Canaria ata ese 35-36. Desde ese momento sempre por diante o Celta Banco Simeón, que domina agora por 3 puntos, 46-49. Betty Cebrián colocándose xa a lentiña no seu ollo. E o xogo reanudado ca entrada en pista de Polona Dornik sustituindo a pivote catalana. Aí está Dornik precisamente dando balón a Laura Grande, Paloma Sánchez, Dornik, lanzamento, vaise quedar curto, rebote Peláez. Moriana, Fleury, Peláez, Moriana, Sarenach. Ese movimento faino a perfección Sarenach, que conseguiu anotar. 48-49. A un punto se colocou Sandra Gran Canaria. Laura Grande, hai falta de Fleury. Afeccionados do Sandra que apretan agora apoyando o seu equipo. Entrou novamente en pista Betty Cebrián, houbo canastra de Dobrovikova, 48-51. Moriana, Peláez, xogo detido, falta de Dobrovikova. Lourdes Peláez. Bueno, ahora falta. Teñemos que de Marxantal. Poucas faltas debía levar o Celta Banco Simeón. Hai que equilibrar este apartado na recta final do partido, pode ser de gran trascendencia e os árbitros nesa situación evidentemente colocarán rapidamente os dous equipos en bonus e a partir de aí que cada un se compoña como poida. 49-51, anotou o primeiro tiro Rosy Sánchez. Tamén anota o segundo, 50-51. Laura Grande en campo de ataque xa. Sigue a subida do poste, subido Bobrovikova. Laura Grande do Bobrovikova novamente. Grande, amaga de tres. Sánchez, Chantal, Dobrovikova, con problemas. Sánchez, Cebrián, Sánchez sola, amaga de tres. Hai falta. A falta de Moriana. Aí está a repetición, unha falta clara que a súa man dereita. Aínda non hai bonus, non hai tiros para Vigo. Si o ten Sandra. Laura Grande. Cebrián, Grande, Cebrián novamente, Chantal, Cebrián, Grande, Dobrovikova, lanzamento, vaya canastra. Acaba de anotar Dobrovikova con falta persoal, vai dispoñer de un adicional, 50-53, a falta de Sarenach. Encontrou camiño donde tan só había un auténtico bosque de brazos. Aí encontrou un camiño Dobrovikova para anotar esa canastra e dispoñer de tiro libre adicional. Hai tempo morto e como puideron escoitar o marcador con 50-53, a posibilidade para que aumente esa diferencia 50-54 se Dobrovikova anota tiro libre adicional. Atención, atención, próximo ataque. Ellas defenderán individual, me juego mi sueldo. Defenderán individual, primero, no dejéis a Laura sola si le aprieta. Ayudáis a subir el balón. En ataque, juego 4. Para mantener el balón en juego mucho tiempo. Para finalizar, ¿qué hacemos? Balón dentro, nos movemos y si sale fuera el balón, bloqueo directo. ¿Está claro? Pero mantenemos el balón. Y para poder mantener el balón, para poder mantenerlo, hay que moverse sin balón. La coge Laura ahora. Sí. No, Bueno, xa escoitaron. Xógase o salario. Miguel Méndez a que sale en individual. Sería o lóxico, Mingo pediu un tempo morto, ten que reaccionar o seu equipo, segue perdendo. Haberá que velo. De momento, Dobrovikova na liña de tiros. Un tiro libre adicional, convertido, 50-54. E ven aí o tempo que resta, 1 minuto 25. Non pode estar moito máis tempo en zona Domingo Díaz porque necesita presionar para gañar o partido. De momento vamos a ver, aí está Laura Grande. Presiona Estela Ferrer. Grande, Chantal, Grande, Chantal, Dobrovikova. Bueno, pois salvou o salario Miguel Méndez, porque vimos aí un poquinho antes da falta de Estela Ferrer que Rosy Sánchez seguía o corte da súa xogadora. Así pois, todo indica que Domingo Díaz colocou as súas mulleres en defensa individual, pero de momento hai tempo morto. Escoitemos a Domingo Díaz. Que no tengan prisa en tirar. He dicho jugar sin el balón y sacar la falta sin el balón. ¿Por qué coño no bloquean para que pueda lanzar? A ver, mira, atiendan, atiendan. Hay que coger el rebote, ¿eh? Jugar muy abierta, rápido, rápida hacia adentro. Ahí irán a hacer falta para que no tiremos de tres. Hacer buenos bloqueos y presionamos a tope. Que el reloj no camine. Atienda, si metemos canasta, que el reloj no camine. Intentar, tú juega con el cuerpo que te empuje, desde que te dé un empujón te tira. Desde que te toque te tira. Vale, intentar si recibe Elizabeth, hacerle falta a Elizabeth. Bueno, aí están as instruccións de Domingo Díaz. Presionar que non haya, que non corra moito reloj, evidentemente non teñen moito tempo, e buscar as faltas de Elizabeth Cebrián, probablemente peor lanzadora de tiros libres deste equipo. Aí está Laura Grande, 50-55. A verdade é que o tempo vaiselle ao Sandra Gran Canaria. E Vigo está en unha disposición inmellorable de revalidar o título de Liga. Errou o segundo tiro, Cebrián no rebote, aí tuveron a falta, non lla fixeron. Estamos no último minuto. Domina por 5 puntos o Celta Banco Simeón. Sería fundamental facer unha falta persoal. Antes tiña o balón Elizabeth Cebrián, agora, salvo que obliguen, non lle vai chegar. Aí soltouno rápido Cebrián. Laura Grande de tres, tripla de Mar Chantal, unha tripla que sentencia o partido, 50-58. Esa tripla de Mar Chantal vaille dar o título de Liga ao Celta Banco Simeón. Lanzamento de Rosy Sánchez, canastra, 52-58, son 6 de diferencia. Dobrovikova, Cebrián, balón para Chantal, canastra de Chantal, 52-60. Increíble o partido da capitana do Celta Banco Simeón, 15 segundos, o título de Liga que vai viaxar para Vigo, viaxará para Galicia nun increíble partido do conxunto vigués que dominou o Sandra Gran Canaria en todas as facetas do xogo. Hubo un momento, final da primeira metade, comenzos da segunda, que o Sandra dominou no marcador, pero a consistencia do xogo do Celta Banco Simeón vaille dar o título logo de que o conxunto galego gañara dous partidos consecutivos nas Palmas de Gran Canaria e revalida así e consigue por primeira vez na súa historia dous títulos de xeito consecutivo. O marcador agora en 54-60. Na liña de tiros libres Paloma Sánchez, unha tripla convertida por Mar Chantal, significou 50-58 neste último minuto de partido e unha canastra posterior da propia capitana do equipo vigués sentenciaron un encontro que dominou perfectamente o Celta Banco Simeón. Título pois para ese home que ven aí abrazándose o seu segundo. Tamén Susana García vino nun plano, a mítica xogadora celeste, asistente tamén de Miguel Méndez. Un equipo técnico que sen lugar a dúbidas tivo moito que ver na consecución do título por parte do cadro vigués. Ese tiro de tres intentado en última instancia non entrou. A ledicia das xogadoras viguesas, e a verdade que non é para menos. O Celta Banco Simeón conseguiu a victoria neste terceiro partido. Dúas victorias consecutivas que lle dan o triunfo e que lle dan o título de Liga o equipo que adestra Miguel Méndez. Aí ven a Chantal, a Cebrián abrazándose a Susana García, Polona Dornik con Betty Cebrián, todos son alegría, todo é ledicia no equipo vigués. Dobrovikova, que xa xogara en Vigo, non pudera conseguir o título co anterior Xerox, que era a nominación anterior do equipo vigués da élite feminina, daquela Erika Burianova, hoxe Erika Dobrovikova si conseguiu o título nesta ocasión. Un equipo que recibiu moitas críticas ao longo da temporada, pero que soubo sobrepoñerse perfectamente a esas críticas e contestalas deste xeito, de xeito incontestable. Conseguiu o título de Liga segundo consecutivo logo de vencer por dúas veces seguidas na sempre difícil cancha do Sandra Gran Canaria. Así pois, poñemos fin a esta transmisión dándolle a noraboa ao baloncesto galego e particularmente ao Celta Banco Simeón por ese segundo título de Liga consecutivo. Esto foi todo, señores, gracias pola compañía. Por eso es campeón de Liga. Pues ya a trabajar para la temporada que viene. Bueno, sí, ahora vamos a descansar un poquito y a programar la temporada que viene. Venga, que así sea, suerte. Gracias. Normal, ya comentamos que estas niñas son niñas que trabajan, niñas que estudian estudios universitarios y el sacrificio para llegar aquí es abismal. En comparación a, por ejemplo, el otro equipo es abismal. En otro equipo, en el Celta, todas las jugadoras son profesionales. Son profesionales, ninguna es de allí, de una sola es de Vigo y se dedican a eso, a entrenar mañana y tarde, horas y horas, y aún así les ha costado muchísimo enfrentarse al Sandra Gran Canaria y encima han tenido el apoyo, bueno, el arbitraje les ha favorecido. Pues mejor estamos, dicho. Perdona, estamos con Miguel Méndez, entrenador del Banco Simeón. Felicidades. Muchas gracias. Al final se llegó al Centro Insular de los Deportes con una derrota en casa y se remontó al playoff. Ya, yo creo que tiene mucho mérito lo que hemos hecho porque no es fácil ganar una serie de 3 al Sandra, no es fácil, y mucho menos tal como empezó. Clave la rotación del equipo gallego, ¿no? Sinceramente creo que sí. Hay que primero felicitar a Sandra por el enorme año que han hecho y después reconocer que han llegado a la parte final en peor condición que nosotros, porque han llegado con la baja de dos jugadoras muy importantes para ellas, como son Tania Quintero sobre todo, y también la americana, que tanto en el partido de hoy como en el de ayer yo creo que en cierto momento del partido les afectó mucho. Ahora ya preparar la temporada que viene. Bueno, primero a disfrutarlo, a disfrutar el título y ya tendremos tiempo de pensar el próximo año. Venga, gracias. Muchas gracias a vosotros. Contentos, evidentemente, porque Claro. es lógico, se han impuesto un equipo que este año les había zurrado bien, si me perdonan la expresión, que se ha visto, como él ha reconocido también, una cierta inferioridad en el banquillo a final de temporada y que les ha plantado cara, porque evidentemente el Sandra ha hecho, Por sobre todo la primera supuesto. parte, hizo un gran partido. Grandísimo partido. Primera parte y segunda parte. Date cuenta que aguantar esos 40 minutos a tope, ¿quién lo hace? Me gustaría ver a cinco jugadoras del Celta Banco Simeón que aguantaran lo que han aguantado estas niñas. Dobrovikova estuvo casi 15 minutos sentada. Todas, Pilar, todas han podido tener su descanso, ¿no? Su recuperación. De todas formas, yo creo que el Sandra ha hecho una fenomenal temporada. Hoy ha concluido con esta tristeza. Pero sin duda alguna la temporada del Sandra ha sido impresionante. Ha Campeona sido de la Copa del Rey. Impecable, ha sido impecable. La verdad que sí. La temporada a nivel nacional, el sacrificio que ha hecho en Copa Europa, en la Copa Liliana Ronchetti, y ser subcampeona no significa que no sean todas unas campeonas ellas. Vemos la cara de Lourdes llorando desconsolada. Emocionantes imágenes, emocionantísimas imágenes, la que nos está sirviendo nuestro realizador. Y del Centro Insular de los Deportes que no se mueve absolutamente nadie. Y Luis, estamos cuando vemos a Patricia Urquijo con la copa, estamos con Paloma Moriana, una de las protagonistas de este partido, que fue la encargada de dirigir al Sandra Gran Canaria. Bueno, es una pena que al final no hayamos podido levantar la copa de campeón de la liga. Sí, es una pena, llevan dos finales y sienta muy mal. La segunda vez que se llora aquí, ¿no?, en el Centro Insular de los Deportes esta temporada. Se llora por derrota, si fuera por felicidad sería distinto. Ahora ya, la temporada que viene, ¿qué se espera? Pues a intentarlo otra vez. Este año era una oportunidad de oro, no pudo ser y pues a seguir adelante, nunca te puedes quedar ahí. ¿Qué es lo que le falló al Sandra Gran Canaria hoy? No sé, al final quizás los rebotes, un poquito de tranquilidad en ataque, un poco de todo. Venga, suerte y gracias. Gracias. Paloma, que no tenía palabras para expresar los sentimientos que ahora mismo le afloran. Y ahí va el Celta Banco Simeón. Hay que destacar la actuación de Paloma en el campo, ha luchado como nadie, la hemos visto por los suelos, tirándose por pelotas, defendiendo a la más grande, penetrando y intentando meter esas canastas delante de esas grandes torres del Banco Simeón, y es admirable, la verdad. San Santal, la que va a recoger la copa que les acredita como campeonas de la Liga 99-2000. No, las jugadoras tampoco tienen culpa. No, por supuesto. El deporte es así. Lo que pasa es que lo que duele, duele, ¿no? Es normal. Pues claro. Sí. Duele Lourdes, y mucho. Favor. Pobre Lourdes. Es que se tenía, porque cuando no llegas, no juegas un playoff, pues bueno, pero cuando lo tienes ahí en la palma de la mano y se te va, fastidia mucho más. Sí, se te va y vives en tu propia carne las injusticias del arbitraje. Sí, porque la verdad es que los árbitros hoy también han sido bastante condescendientes con el equipo gallego, ¿eh? Sí, eso no quita la merecida victoria del Celta, ni mucho menos, pero condiciona demasiado en ocasiones como esta. Y bueno, te duele un poquito más porque cuando dice el equipo contrario es muy superior, sí, te ha ganado, lo has intentado todo, tal, pero cuando también hay otros condicionantes de por medio, pues mira. Bueno, Luis, antes hablábamos con Paloma Moriana, la directora del equipo del Sandra Gran Canaria, ahora estamos con la directora, la playmaker del Celta Banco Simeón. Ante todo, felicidades. Gracias, muchas gracias. Bastante complicado lo tenía el Celta y al final se consiguió. Sí, la verdad es que lo teníamos... Un momento, perdona. Bueno, ha ido a Laura Grande, que se va a hacer la foto de rigor con la copa. En breve segundo estamos seguros de que nos volverá a relatar lo que para él, lo que para ella ha sido esta final de la Copa de la Liga. Sandra, que está, por supuesto, ofreciendo el título de subcampeón de Liga, ¿por qué no? Estamos ya con Laura Grande, Luis. Vamos con ella, vamos con ella. Bueno, nos comentabas que ha sido bastante duro, que bueno, al final se consiguió. Sí, ha sido una eliminatoria, un playoff final muy duro, porque ellas allí en nuestra casa jugaron muy bien y nos ganaron. Y venir aquí y ganarle dos partidos al Sandra en su casa con esta afición es muy difícil, pero bueno, hemos salido muy centradas a por todas y lo hemos conseguido. Sinceramente, ¿os esperabais ganar este título? Nosotras no teníamos ya nada que perder, porque al haber perdido el partido en casa sabíamos que se ponía muy cuesta arriba. Entonces venimos a luchar y a por todas. Y mira, en un playoff puede pasar cualquier cosa y de hecho se ha demostrado que el factor cancha pues no ha sido determinante. Venga, gracias y felicidades. Gracias. Las palabras de la base Laura Grande del Celta Banco Simeón. Pues vamos a ir poniendo punto y final a esta retransmisión que les ha ofrecido la Televisión Autonómica de Canarias, en esas imágenes de las jugadoras del Sandra y, cómo no, también los aplausos del público, que saben apreciar evidentemente el trabajo enorme, el esfuerzo enorme que ha hecho el Sandra Gran Canaria para llegar aquí, llegando a una final de la Copa Ronchetti, de la Europea Copa Ronchetti, ganando la Copa de la Reina por segundo año consecutivo y ahora perdiendo a tres partidos ante un club con un banquillo tremendo como el Celta Banco Simeón, obligando al tercer partido al Celta. Y además Rosy Sánchez, vemos que lleva en sus brazos a su sobrinito, seguro, bella imagen. Pues con esa imagen nos vamos a despedir. Recuerden que a las 9 les ofreceremos nuestra acostumbrada edición de videomarcador. Muchísimas gracias, esa es la imagen. Muchísimas gracias, Estela Nuez, por estar con nosotros. No ha podido ser, pero por lo menos creo que el orgullo muy alto. Sí, el orgullo muy alto. Muchísimas gracias, Estela Nuez. También a ustedes por estar con nosotros en este partido. Vamos a ver si la próxima temporada podemos conseguir ese título para el Sandra Gran Canaria. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Hasta otra próxima ocasión.